do día que é dar conta do informe de seguimento do plan de ajuste do segundo trimestre, o informe trimestral que se fai segundo o plan de ajuste, e, bueno, simplemente quero dar conta do seu neto artículo do decreto da Lei 4/2012, que é de 1 de fevereiro, neste caso, do segundo trimestre do ano 2014. Intervención. Vale. Sí. Xa é a cuarta ou quinta vez que a Intervención Municipal envía informe sobre a execución do plan de axuste, prácticamente con cambios en algúns números para describir a situación ao presente. O informe é sempre o mesmo. Lido unha vez, lido todas as veces. En calquera caso, a conclusión, e tampouco me vou estender moito, é a mesma. No que, ademais, poderemos incidir dentro de uns minutos, cando a concelleira delegada Facenda teña que comparecer diante deste pleno. O goberno municipal, o alcalde, na concelleira delegada, non están levando a cabo as medidas previstas no plan de axuste, que aprobaron vostedes mesmos sen que ninguén os obrigase a aprobalo nese sentido, e a partir da súa aprobación aí quedou nalgún queixón que seguramente non foi nin o da concelleira nin o do alcalde, que nin o viron, para non volver a facerlle caso. Leo simplemente o que di a interventora, traducido ao galego, da Historia de Madrid. O plan de axuste prevé a adopción durante os anos de vixencia dunha serie de medidas de carácter administrativo, presupostario ou fiscal que pretendía asegurar a capacidade do Concello para financiar os gastos correntes e cancelar a operación financeira concertada ao amparo do Real Decreto 4/2012 no prazo comprometido. Da análise das cifras derivadas do estado de execución do orzamento, obsérvase o incumprimento ou a non adopción de algunhas das medidas previstas para os exercicios 2012, 2013 e 2014 no plan, é dicir, nin antes, nin despois, nin agora, nin mañán, nunca. Así, a 31 de marzo de 2014 non foran adoptadas, entre outras, as seguintes medidas: revisión da ordenanza do imposto de vehículos de tracción mecánica, de forma que xa no 2013 se prevía un incremento na recadación por dito concepto de 118.464,68 euros, desviación no calendario de execución do plan de axuste. Non é que se estea recadando máis, é que se está recadando menos do que se recadaba en 2011, en 2010. En vez de ir para diante, ou quedarnos no mesmo sitio, que é o mínimo, estamos indo para atrás. Actualización das tasas e prezos públicos en función do IPC, desviación no calendario previsto e, polo tanto, incumplimento do plan de axuste. Tramitación de expedientes de contratación con concurrencia pública dos contratos de suministro, material de oficina, produtos de limpeza, servizos de telefonía, co obxectivo de lograr unha reducción do gasto por estes conceptos próxima ao 20%. Desviación no calendario de execución previsto no plan de axuste. Volvo a reiterarlles que non son medidas que impuxésemos nin o PSOE nin o BNG, nin sequera lles impuxo o Rajoy. Decidironas vostedes pola súa propia vontade e despois non as cumpriron. E vou rematando. Por lo tanto, visto que hasta o momento non se está dando cumprimento ao plan de axuste aprobado polo Concello Pleno en sesión celebrada o 30 de marzo de 2013, vista a forte situación de inestabilidade que ven sufrindo o Concello, agravada por unha maior carga financeira e a reducción na recadación, dada a neglixente xestión na execución do gasto, concertación de gastos por enriba das capacidades financeiras do Concello, realización de gastos non obrigatorios, que xenera fortes tensións na tesorería municipal
e, polo tanto, o incumprimento reiterado do período legal de pago aos proveedores, é imprescindible que se proceda na maior brevidade posible á reducción e contención de todo tipo de gastos non obrigatorios, limitando a actividade municipal os servicios mínimos establecidos na LBRL, a adopción e aplicación da incorporación de todas e cada unha das medidas previstas no plan, así como necesaria a incorporación de medidas adicionais que permitan, na maior brevidade posible, asegurar a capacidade do Concello para financiar os gastos correntes e garantir a cancelación da operación financeira concertada ao amparo da RD Lei do Real Decreto Lei 4/2012, así como das demais operacións vivas. Engadirei únicamente dúas cousiñas. Llevan vostedes aí sentados 3 anos e medio e aínda non presentaron diante deste pleno ningún orzamento, para lle dicir á interventora, para a execución dun plan de axuste e un compromiso firme e real, haberá que presentar un orzamento. Está acabando o seu mandato e non presentaron a este pleno ningún só orzamento. Pero non só iso. Pasaron 3 anos e medio e non presentaron a este pleno ninguna modificación das ordenanzas fiscais. E xa non digo en que sentido, porque moitos poden ser os sentidos en que se presenten as modificacións. Non presentaron ninguna, nin de revisión a alza, como necesitan algunhas, nin de revisión a baixa, como se podería dar tamén en algúns casos, nin sequera de adaptación, como lles foi pedido, e non vou a reclamar iso para o BNG, porque o fixo o PSOE en varias ocasións, nin sequera de contemplación das situacións de emerxencia de dificultades económicas que poida haber neste momento no Concello de Moaña, mediante reduccións ou mediante dispensas. Nin sequera para cumprir o seu programa electoral, que é a fraude máis grande, cando lle dixeron aos veciños que ian reducir, por exemplo, os impostos, e moi especial o imposto da contribución. Nada, de nada, de nada. A interventora fala dunhas cousas. Poderíamos falar de miles delas máis, e de algunhas falarei dentro dun momento, se mo permiten. En fin, o mesmo que hai 3 meses, o mesmo que hai 6 meses, o mesmo que hai 9 meses, o mesmo que hai 12 meses, 15, etc., etc., etc. O goberno do Partido Popular en Moaña, á vista do informe da intervención, efectivamente explicado por min, supoño que vostedes teñen outra idea, é nada, de nada, de nada. Por iso, antes, dáballe parabéns ao señor Vicente Verdeal, o novo concelleiro, e lle dicía que lle puxeron extraordinariamente fácil para que en 8 meses poida facelo 10 veces mellor do que ustedes fixeron en 3 anos e medio. ¿Puedo repetir? A ver si... ¿Ahora se escucha? Sí. Vale. A los vecinos de Moaña no se les puede volver a subir, no se les puede subir los impuestos. Sabemos toda la situación en la que nos encontramos los vecinos de Moaña, de todos los vecinos de Moaña. En estos momentos no se les puede hacer una subida de impuestos. Y es algo que venimos diciendo en todo el tiempo. Esta ley que nos tuvimos que adaptar a ella y adoptar estos acuerdos fue por una consecuencia de lo que había anteriormente. O sea, se negó durante tanto tiempo lo que pasaba, que se fue acumulando todo eso. No sé si es que apareció de repente. Vamos a dejarlo porque ya es algo que venimos repitiendo siempre. No sé, un poco de razón tiene que estamos yendo para atrás, pero en ese aspecto, por desgracia, tengo que decir que no se puede hacer más frente a la recaudación. No podemos
inventar unos impuestos ahora mismo que no existen, ni podemos subir. Modificaciones, si se trajo para modificar algunas ordenanzas, unas las apoyamos, otras no las apoyamos. Bueno, no vamos a entrar ahora mismo en eso. Y bueno, pienso que nada más porque es algo que le vengo diciendo siempre que tenemos este mismo punto, y que es que estas son consecuencias de tanto acumular. Nada más. A ver, señora concelleira, estamos sempre coa mesma historia. Este informe non fai mención a 8 anos de goberno como vostedes de bipartito, nin a herencia. Fai mención a xestión súa. Guste ou non lle guste, fai mención a súa xestión. Vostede quedase no titular de que non vamos subir os impostos, pero que tampouco os baixa, como levan no programa electoral. Entón, non fan nin unha cousa nin a outra. Despois, a interventora lles di que teñen que tramitar expedientes de contratación de concurrencia pública. Me pode decir cantos expedientes tramitou vostede desde que está no goberno, que fai 3 anos, decir, non entrou onte, fai 3 anos. Pode decir este pleno cantos expedientes de tramitación de concurrencia de suministros tramitou vostede? Despois, outra cuestión, fala de contención do gasto. Nos pode decir que medidas de contención de gasto aplicaron nestes 3 anos de goberno? E a canto ascendeu esa contención? Porque xa lle preguntamos cando tuso o último trimestre do plan de axuste. Non sabía o dato, a ver se uns cantos meses despois xa existen ese datos aí, así frente súa. E despois, outra cousa, di vostede que trouxeron ordenanzas a este pleno. Vostede sabe diferenciar unha ordenanza fiscal dunha ordenanza de regulamento dun servicio? Porque de ordenanzas fiscais trouxo cero. Cero. Entón, se me pode responder as preguntas, porque... ¿La ordenanza fiscal de vos? ¿Cómo? La de vos, para recordar de vos. La de vuelos, la de antenas, como le quieras llamar, la que se trajo al pleno, se debatió y no se aprobó. Que me estás dicindo? A ordenanza fiscal na que vostede lle quería ceder á Diputación de Pontevedra unha competencia que lle corresponde ao pleno e ainda por encima regalarlle a recaudación que non temos. Se refire a iso? Se refire a No se puede regalar algo que no se tiene. Por iso mismo, cando se está dicindo que este Concello non ten recaudación, o que hai que facer é reforzar o Departamento de Intervención e a recaudación facer dentro do propio Concello, non regalarlle a Diputación para que eles le den os cartos. Iso que hai que facer. Sí, alcalde, moi brevemente que... responda. Sí, que non se olvide das preguntas da concelleira, por favor. Moi brevemente, imos ver, eu se escribitei mal, secretario, por favor, copie literalmente, díganos que vostedes, cando aprobaron o plan de ajuste, estiveron contándolle unha bola ao goberno, quer decir que o aprobaron sin intención ninguna de cumprilo. Coño, que iso algunha gravidade teñe, non? Quer decir, nos presentamos aquilo porque había que presentalo, pero nós xa sabíamos que non se ia a cumprir, que non íamos cumprilo, nin queríamos cumprilo, pero como había que presentalo, pois mira, a próxima vez poden mandarlle unha carta de amor que a mellor Rajoy e Montoro igual lles gusta máis que unha mentira, porque ao final isto chega a Madrid, tamén é certo unha cousa, chega a Madrid, chega con outros 8.000 e metenos no queixón, iso é certo. É o triste funcionamento desta administración. Sobre a revisión de ordenanzas fiscais, a política fiscal é importantísima para un concello, sobre todo para un concello como de Maña, para todos, porque aí está fundamentada a súa capacidade económica e a súa autonomía. E, naturalmente, tes que saber as feblezas que hai e como superalas. Pero vostedes nin sequera se puxeron a pensar no que podían facer. Ese é o problema. Miren que, repetímoslo por terceira vez, pode ser subir, pode ser deixar igual, pode ser baixar, pode ser adaptar a veciños, para beneficiar a veciños que estén en especiais dificultades. Pode facerse moitas cousas en política fiscal que beneficien a maior parte a colectividade e ao mesmo tempo ao Concello. Naturalmente, a mí ocórrenseme media dúcia que teño na cabeza. Non lles vamos dicir, aparecerán no programa electoral do BNG, porque ademais son os máis flagrantes incumplimentos seus destes 3 anos e medio.
non lles vou comentar. Se naturalmente que decidan cambiar o voto e escoller un goberno do BNG, pensámoslo e nunha semana dicimos. Pero para estar aquí neste lado, nós non estamos a darlles leccións, simplemente a dicirlles que non están facendo nada. E da súa resposta, pois ven a quitarse o mesmo. Nós fixemos un papeliño porque nós nos deixastes a vida moi complicada, pero o papeliño que nos fixemos é unha mentira porque nós creemos que neste momento non se poden tocar as ordenanzas. Vale, pero iso tiñan que terlo dito a Rajoy e tiñan que terlo dito aos veciños a quen lle prometeron baixarlle os impostos hai 3 anos e medio e non mentirlle aos veciños, mentirlle a Rajoy e mentirnos a nós, porque todo a súa montaxe está sobre unha mentira. E iso é o que lles ven dicindo a señora interventora. Simplemente, para rematar, había unha medida, repito, que xa dixo a portavoz do PSOE, que ela me desculpe, que non lles costaba nada aos veciños, que melloraría a xestión do Concello, ainda que poderían darnos vostedes as narices que estaban facendo o que nós non fixemos, porque non se puido no seu momento. Poderían dicir iso, e non fixeron absolutamente nada, como é a adquisición de produtos por lotes e sacar eses lotes a concurso. Hai empresas que están cobrando o Concello por suministros diarios case o dobre do seu valor, case o dobre do seu valor. E a min dame vergonza dicir, primeiro, porque son veciños, en segundo lugar, porque tamén nos lo fixeron a nós e non tiñan máis remedio que aceptalo, pero que era o momento de romper con iso. E non o están facendo. Nin sequera para iso. Vou dicir simplemente por qué. Porque iso require traballar. Volvo a dicirlo, tantas veces yo dixen que hasta parece unha falta de respeto, pero simplemente a dicir, miren, póñanse a traballar, quedan 8 meses, deixen algo feito para o futuro. Deixen algo feito para o futuro, porque botarán contas dentro de 3 anos de 8 meses e xa nos dirán, e xa dirán aos veciños de Moaña que é o que fixeron, en concreto, neste caso, na área de Facenda. A estas alturas, 2 concelleiros de Facenda, 0, e dillo a interventora. Eu simplemente o explico, para que a xente o entenda. Señor Millán, ¿puede decir si se hace una ordenanza para recaudar que no perjudique a los vecinos? ¿Qué es? ¿Quiere que le diga claro? No le digas, pues ya se la dije yo antes del pleno. No sé, ¿Tienen ustedes hacer ordenanzas para recaudar? Siéntese en la vista de voz que a mucha vez le digo, cariño. Eso es de la mayoría de los en referencia al proceso, sí se está trabajando en la implementación para sacar a concurso varios servicios. Espero poder presentarse en una y sí se está trabajando. Sí, un día será. Alcalde. Bueno, ven a recalcar que tramitación de expedientes cero, entón, o que eu estaba afirmando, e sigo lle preguntando o mismo, que medidas de concepción de gasto aplicaron estes 6 anos de goberno e a canto ascendeu ese importe de aforro? Só eu preguntei fai 3 meses e seguimos con a mesma pregunta encima da mesa. No, por escrito dixen fai 4 meses. Por escrito dixen fai 4 meses e ainda non respondeu. Entón, cando un ten plan de asuste na que di que aplica medidas de contención de gasto, o mínimo que ten que saber é que medidas de contención de gasto está aplicando. E se teñen éxito ou non teñen éxito esas medidas. E o que está demostrando que non coñece o plan de asuste, ni siquiera que trae a dar no pleno. Que, según datos de intervención, pues podríamos acabar o ano cunha deuda do Concello alrededor de 12 millóns, o sea, eso é un pouco de contención que fixemos. Non lle podo dar as cifras exactas, pero aí están os papeles para acabar. Non podo explicarles así nada máis do que lle dixe que neste momento, espero que yo para iso pediré un informe de intervención